As traballadoras do Servizo de Limpeza do Hospital do Salnés volven escenificar a súa situación. Esta mañá organizaron unha nova concentración ás portas do centro nunha nova xornada de folga. Uns paros de 2 horas por quenda os martes e mércores que iniciaron a semana pasada. Nós o que queremos é ter unha cita ca Consellería de Sanidade, vale, para chegar a expoñerlle o problema que temos nós e chegar a unha solución xusta para mellorar as nosas condicións salariales e laborales. Xunto coas compañeiras dos complexos hospitalarios do Barbanza e CER reclaman equiparación de salarios e condicións ao resto dos hospitais do Sergas. Moitos anos facendo o mismo traballo e cobrando menos e as condicións laborales inferiores. Explican que levan meses agardando por unha reunión co Sergas sen que houbese ningún tipo de resposta. Pedimos a esa reunión para poder expresar, incluso nos propios centros, é dicir, tanto neste como no DC como no do Barbanza, sí que xa hubo algún contacto cas propias direccións dos centros, pero nos remiten lóxicamente que é unha cousa que non é provincial nin é comarcal, senón que é do propio Servicio Galego de Saúde, neste caso da Consellería de Sanidade. Nós insistimos unha vez máis que queremos que é totalmente injusto e que non se pode ter a estas persoas, é dicir, facendo o mesmo traballo, lóxicamente cobrando cantidades inferiores ou con condicións de traballo inferiores. E manterán o seu calendario de paros e movilizacións daqui a fin de ano. Que nos costa, máis que nada no salario tamén, vale, porque cada vez que estamos en huelga desquítanos do salario, pero con ganas de seguir para diante. Para estes paros decretaronse uns servizos mínimos do 67% que dende a CIGA consideran excesivos.